O capítulo anterior co final da dictadura de Primo de Rivera. Despois de Primo de Rivera, Alfonso XIII encargoulle ao xeneral Berenguer, que fora un xeneral que se opuxera moderadamente a Primo de Rivera, pois conducir o réximen cara a un novo sistema parlamentario. Berenguer o que se chamou a dicta blanda en vez de dictadura, pois tamén non foi capaz de concitar apoios do resto das forzas políticas finalmente, despois dun intento de Alfonso XIII de formar goberno con os líderes liberais, con Alba ou con Sánchez Guerra, pois encargoulle ao almirante Aznar que pilotara un goberno ata para convocar unhas eleccións primeiro municipais e despois pretendíase convocar unhas eleccións a unhas cortes constituintes para que elaborasen unha nova constitución. Pero, como decíamos, xa se reunira o Pacto de San Sebastián, ese pacto no que, en primeiro lugar, pois, os republicanos acordaran avanzar hacia a proclamación dunha república, ao que se uniron despois, posteriormente, os socialistas, e republicanos e socialistas concurriron conxuntamente nunha coalición republicano-socialista ás eleccións municipais do 12 de abril do ano 31 convocadas polo almirante Aznar, por este goberno. E realmente non gañaron. Gañaron nas cidades, pero os monárquicos obtiveron a maior número de concelleiros en toda España. O que pasa, pois, que se minusvalora sempre o rural en este país, e consideraron un pouco que gañaran, que como gañaran nas grandes cidades, pois que a república, que a xente pedía a república. Entonces, en estas circunstancias, falto de apoios a Alfonso XIII, tamén porque non tiña realmente moitos apoios, o exército fixose a un lado, xa se houbera algunha rebelión, intento de proclamar a república en decembro no levantamento de Jaca de Galán e García Hernández, que fora sofocado. O general Sanjurjo, que dirixía a Guardia Civil, pois tampouco se opuxo, puxose a disposición do que ia ser o novo ministro do Interior de Miguel Maura, o fillo de Antonio Maura, que era un republicano de dereitas. E, a Alfonso XIII non lle quedou máis remedio que coller e largarse. Colleu, embarcou en Alicante e foise para Francia, a Marsella, nun barco. E partiu el e a súa familia cara ao exilio. Eso foi o día 14 de abril. En ese momento, Niceto Alcalá Zamora, que era o presidente do que iba a ser o novo goberno provisional, que era esa conxunción, ese comité revolucionario que xurdira do Pacto de San Sebastián, pois Niceto Alcalá Zamora proclamou a república. Alcalá Zamora era un republicano moderado de dereitas. E, empeza esa segunda república española. Quen gobernou en entrada? Ese comité revolucionario do Pacto de San Sebastián convertiuse íntegramente en goberno provisional. Aí había representantes de casi todos os partidos republicanos, dos radicais, estaba la Rux, estaba Miguel Maura, de ministro do Interior, que era de dereitas, estaba un catalanista, Luis Nicolau d'Olwer, estaba un galeguista, Santiago Casares Quiroga, da Orga, Organización Republicana Galega, e estaban, socialistas como Prieto, Largo Caballero e Fernando de los Ríos, radicales socialistas como Marcelino Domingo, etc. Ese goberno, o que pretendía era convocar eleccións a unhas cortes constituintes para elaborar unha constitución. Aparte de facer eso, de convocar eleccións a esas cortes constituintes, tamén empezou a facer unha serie de reformas, quizá que non lle correspondían a un goberno provisional, pero porque, de feito, non tiña unha legitimidade amparada por unhas urnas. Pero empezou xa a facer as reformas que consideraban urxentes para España, incluídas unha serie de leis sociais
impulsadas polo ministro de Traballo, que era o socialista Fernando Lago Caballero, e que incluían pois a xornada de 8 horas, salarios mínimos, seguros e unha serie de reformas pois de tipo en apoio dos sindicatos, por así decirlo, os comités mixtos, donde se reunían patronos e representantes dos traballadores, etc. E, bueno, decretáronse tamén unha serie de reformas urxentes no campo, como era o decreto de labra forzosa das terras, que obligaba os propietarios a labrar as terras, e o decreto de termos municipais que obligaba aos tamén estos empresarios agrarios a contratar traballadores do seu termo municipal para que non houvese competencia e para que lle desen traballo a eses traballadores. Bueno, tamén a República atopouse con a actitude hostil pois, de algúns sectores, incluída a Igrexa. A Igrexa, pois aquí houve un tira e afloxa. O goberno da República pois, machacou un pouco a Igrexa. A Igrexa era en víctima pois, de todas estas folgas, manifestacións, pois sempre acababan normalmente en queima de conventos e de igrexas. E por outro lado, pois, o goberno tamén lles quitou unha serie de privilexios que tiñan, como o tema da educación, etc. E despois estaban os anarquistas. Os anarquistas, pois, en principio, apoyaban a República, pero tamén non dubidaron en rebelarse contra ela e chamar a folga revolucionaria e a ocupación de terras cando consideraron oportuna e cando consideraron que as reformas da República pois, ian demasiado despacio. Bueno, pois, convocaronse eleccións a Cortes Constituintes en xuño, o 28 de xuño dese ano 31, pois esas eleccións deron a maioría á conxunción republicano-socialista, esa conxunción de esquerdas, que obtivo pois, a maior parte dos votos. A centro e a dereita pois, quedaron, como vemos, bastante alonxados. Aquí temos un pouco os partidos que existían en aquel momento, ainda que algún deles pois, son partidos que existiron ao final da República, como Esquerda Republicana de Azaña, que ao principio era Acción Republicana. E pois partidos de esquerdas pois tiñamos estes, que eran partidos republicanos de esquerdas, como o Radical Socialista de Marcelino Domingo. Partidos autonomistas, pois tiñamos aquí a Esquerra Republicana e o Partido Nacionalista Vasco, aínda que se podía considerar ese era un partido de dereitas, igual a Lliga Regionalista, Esquerra Republicana de Cataluña de Macía de Companys, e a Orga, que, bueno, podíase considerar autonomista hasta certo punto, pero era bastante apéndice de Izquierda Republicana de Azaña. Ou acabou convertíndose en apéndice ao longo da República. E os partidos de esquerdas, obreiros, o PSOE, o Partido Comunista, que non estaba dirixido pola Pasionaria, nin tampouco o PSOE estaba por Prieto Caballero, Largo Caballero ao principio. Bueno, aí ponga, estaba dirixido por Julián Besteiro, que era o presidente inicial. E o PC, a Pasionaria era unha dirixente importante, pero non era a secretaria xeral. E o Partido Obreiro de Unidade Marxista, que eran trotskistas dirixidos por Andreu Nin. Bueno, despois nas dereitas, pois tiñamos a CEDA, de Gil Robles, que era un partido que aceptaba a República, o Partido Radical de la Rus, que máis que de dereita era de centro, e os partidos Nacionalista Vasco e a Lliga Regionalista de Cataluña, e despois pois tiñamos os partidos que non aceptaban a República, contrarios á República, tiñamos aí a Renovación Española de Calvo Sotelo, a Falanxe, as Homs e os carlistas de a Comunión Tradicionalista. Bueno, pois apróbanse, o sea, celebranse as eleccións e póñense, pois, son as Cortes Constituintes que o seu traballo pois, é elaborar unha nova Constitución. Esa nova Constitución, que acabaría aprobándose a finais dese ano, o 9 de decembro do ano 31, pois tuvo unha serie de seguiu unha serie de principios que que basicamente eran os seguintes. España era un estado integral, pero establecía a posibilidad de establecer gobernos autónomos, pero solamente tres, a posibilidad de establecer en Cataluña, no País Vasco e en Galicia.
sufragio universal masculino e femenino. Aquí, en estas Cortes, por primeira vez, houbo tres mulleres. Esas tres mulleres que foron elexidas deputadas, que foron Clara Campoamor polo Partido Radical de la RUX, o sea, de centro-dereita, Margarita Nelken polo Partido Socialista e Victoria Kent polo Partido Radical Socialista. Estas tres mulleres, pois, digamos, a única que apoyaba o voto das mulleres era Clara Campoamor, a do Partido Radical de la RUS. As outras, máis esquerdistas, non defendían o goberno o voto das mulleres porque pensaban que as mulleres votaban dereita, entonces que non interesaba que votasen porque iban a votar a dereita e iso supoñía pues, que a esquerda podía perder. Bueno, proclamouse a confesionalidade do Estado, o sea, que o Estado iba a non ser confesional, respetábanse todos os cultos e crenzas, e a partir dese momento o matrimonio implantouse tamén, a parte do eclesiástico, o matrimonio civil, e tamén a posibilidade de que houvese un divorcio, que hasta ese momento non existía. Despois, como veremos con Franco, tamén desapareceu o divorcio. E tiña unha amplia declaración de dereitos e libertades e recoñecía o dereito á propiedade privada, pero poderían expropiarse bens que fosen declarados de utilidade social ou utilidade pública sempre mediante o pago dun xustiprecio aos seus antigos propietarios. E o poder legislativo pois eran unhas cortes que estaban formadas solamente por unha cámara, polo Congreso dos Deputados, e o poder executivo era un pouco bicéfalo, porque estaba por un lado o presidente da República e por outro o presidente do Consello de Ministros. O presidente da República nomeaba o presidente do Consello de Ministros e entre os dous pois, compartían ese poder executivo. E tamén o poder xudicial pois, pasaba a ser independente. Aprobada a Constitución, como conta aquí, pois Niceto Alcalá Zamora, que xa era presidente dese goberno provisional, pois foi elexido presidente da República. E Manuel Azaña, que era o ministro da Guerra, que era republicano de esquerdas, pasou a ser presidente do goberno, que pasou a estar integrado por os republicanos de esquerdas, polos socialistas e polos nacionalistas. Saíuse dese goberno o Partido Radical de Alejandro Lerroux. Vale. Bueno, aquí ven algún artículo da Constitución de 1931 que, curiosamente, pues, bueno, cambiou a bandeira de España. Na Primeira República non se cambiara a bandeira, pero na Segunda sí que se cambiou e pasou de ser vermella e amarela a ter unha franxa de color violeta ou morada. Eso hai quen di que foi porque entenderon mal que se entendeu que era o color de Castela, ese morado, pero realmente o pendón de Castela non é morado, sino que é vermello, que pasa aí co tempo, pois póñense así morados. E bueno, pois ven aquí algunha serie de algún extracto de artículos desta Constitución, como que o Estado español non ten religión oficial, bueno, toda persoa ten dereito a emitir libremente as súas ideas e opinións, poderán asociarse ou sindicarse libremente, etc. Bueno, aquí falamos un pouco do voto femenino, pero decía que as dereitas opoñíanse ao voto femenino, tamén se poñían, como decíamos, as mulleres de esquerdas, que é unha cousa pois realmente curiosa. E con isto pois rematamos esta parte deste capítulo dedicado á proclamación da República e a este goberno provisional e a aprobación da Constitución. Continuaremos no capítulo seguinte falando da República e dos seguintes períodos ata chegar á Guerra Civil.